Bueno, vicepresidente primero, consellero de Presidencia, Xustiza e Turismo, directora xeral da Axencia de Turismo de Galicia, benvidos, representantes das asociacións e das federacións do Camiño, diputada autonómica, benvidos todos e moitas gracias por acudir a esta convocatoria, lo que supone, además, el inicio de la cuenta atrás de este Xacobeo 21. Gracias, vicepresidente, primero, por elegir Vigo para la presentación de este proyecto tan importante de la iluminación de edificios emblemáticos a lo largo de todo el camino, en todos los concellos y todas las ciudades por las que pasa este camino, y que en Vigo, como no podía ser de otra manera, lo que vamos a iluminar es la Casa del Cristo de la Victoria, la concatedral y la Basílica Santa María, nuestra querida colegiata. A las puertas de este Año Santo, que supone además el primer año en que se hace efectiva la oficialidad del Camino Portugués por la costa, queremos que Vigo tenga un papel fundamental, un papel muy importante, a pesar de ser la única ciudad europea que no está señalizada. Lamentamos profundamente que iniciar este Año Santo con esta circunstancia, y aprovecho además para desde aquí pedir al alcalde que recapacite y que por favor autorice ya de una vez que Vigo se pueda señalizar, porque además creemos que no solo es muy importante para todos los peregrinos que llegan a nuestra ciudad y se pierden, sino también para la ciudad, para esos sectores tan afectados por la crisis sanitaria que estamos padeciendo, como es la hostelería y como es el turismo. Por lo tanto, reiteramos nuevamente que este Año Santo podamos, por fin, señalizar este camino tan importante para todos. Y dada esta situación, lo que sí va a ser referente para todos los peregrinos en nuestra ciudad va a ser ese albergue, ese primer albergue público del Camino Portugués que se inaugurará en las próximas fechas y que además lo que significa pues es eso, es otro símbolo más situado además en otro sitio emblemático que es la Plaza del Berbés, muy cerca de la concatedral, y lo que supondrá también pues es la referencia para todos los peregrinos que llegan a nuestra ciudad. Situamos así a Vigo como referente de este Camino Portugués por la costa. También lo que queremos es que el papel fundamental que debe de adoptar empiece ya desde el próximo día 21, cuando se ilumine nuestra basílica, y agradecemos nuevamente el haber elegido Vigo para dar ese impulso a esta ciudad y para ser también en el que se inicie este encendido o Xacobeo, que creemos que es muy importante y fundamental. Contará además con 41 edificios emblemáticos a lo largo de toda Galicia encendidos, más otras comunidades autónomas que se han sumado a esta iniciativa, que ahora explicará más detalladamente Nava Castro. Así que nada más, feliz Navidad, feliz Año Santo, mucha responsabilidad individual estos días, mucho sentidiño y muchas gracias. Pues muchísimas gracias, Marta, vicepresidente, delegada, presidentes de las asociaciones de Amigos del Camino, demás miembros, diputada. Muchísimas gracias por venir hasta aquí. Y, bueno, en realidad la celebración de un año Xacobeo supone siempre un encendido simbólico de ese faro que nos ilumina con luz, la esperanza y los valores que lleva aparejados el Camino de Santiago. En este Xacobeo 21 tan especial que nos va a tocar vivir, esta luz del Xacobeo es más precisa que nunca. Por eso concebimos este proyecto de iluminación que nos va a acompañar en la cuenta atrás hacia el comienzo de la celebración de este Año Santo, tan largamente esperado después de 11 años. Una iluminación con la que sorprenderemos a la ciudadanía y a nuestros visitantes entre el 22 y el 31 de diciembre. En total, vamos a iluminar con el logo del Xacobeo 91 emplazamientos vinculados al camino a lo largo de 3 fases, que nos va a llevar también a esa peregrinación virtual a través de los caminos de Santiago, no solo en Galicia, como nos comentaba la delegada, sino también a través de un total de 10 comunidades autónomas como antesala de la apertura de la Puerta Santa el próximo 31 de diciembre. Así, a partir del 22 de diciembre vamos a comenzar un encendido secuencial que nos permite iluminar los 10 itinerarios que conforman el Camino de Santiago, avanzando de manera virtual hacia ese 31 de diciembre. En el caso de Galicia vamos a encender 41 monumentos que se van a teñir de azul y amarillo de la flecha que señala el Camino de Santiago. Iglesias, paradores, casas de concello, teatros, pazos, monasterios con catedrales,
Basílica de Vigo, se teñirá de azul durante estos días para que todos seamos conscientes de un monumento especial como es la celebración de un Año Santo con la luz del Xacobeo. Na primeira fase, que se desenvolverá do 22 ao 25 de decembro, iluminaremos 19 monumentos do 7 camiños, o de inverno, francés, portugués pola costa, o primitivo, a ruta do Mar de Arousa e a Vía da Prata. Entre o 26 e o 28 de decembro iluminaremos 16 monumentos de 8 caminos, o de inverno, Fisterra, o camiño francés, o inglés, o camiño do norte, portugués, primitivo e Vía da Prata. E, finalmente, na fase terceira, que nos levará do 29 ao 31 de decembro, iluminaránse 6 monumentos de camiño Fisterra, Muxía e xa os de Santiago de Compostela, como son a Igrexa de San Bieito, San Caetano e as Torres Geuduec da Cidade da Cultura. Durante todo este tempo, a torre do reloxo da Catedral a Berenguela vai a permanecer tinguida con azul e coa proxección da frecha amarela que identifica o camiño, tal e como poden ver no vídeo nas miñas costas. Unha iluminación que estará acompañada do vídeo que teño agora as miñas costas, cos que representan os camiños que dende Europa nos levan ata a meta final do Camiño de Santiago de Compostela. Quero tamén destacar a gran colaboración institucional que acadamos con este proxecto, que nos permite facer partícipes a 37 concellos galegos que participan nesta iniciativa. E contamos así tamén co apoio de 10 comunidades autónomas, 9 comunidades polas que pasa o camiño, como son Castela e León, Andalucía, Aragón, Asturias, Cantabria, Extremadura, A Rioxa, Murcia, Navarra e Madrid, que con tanto cariño incorporou na súa iluminación de Nadal a referencia do Xacobeo. Na maioría dos casos, as iluminacións dos espazos farase o 31 de decembro a modo de prólogo oficial e de apoio á celebración do Xacobeo de Galicia nesas comunidades. Serán espazos tan destacados como la Torre del Oro en Sevilla, Santo Toribio de Líbana, San Martín de Fromista, el Hostal de San Marcos en León, o Santo Domingo de la Calzada, por poner solo algunos ejemplos. Y en este sentido, pues sí que me gustaría destacar la especial implicación de Navarra y Castilla y León, que iluminan 31 y 10 localizaciones respectivamente, siendo Castilla y León la que va a iluminar sus 10 emplazamientos también desde el 22 de diciembre. Y antes de dar paso a la animación en la que se recrean los monumentos iluminados en Galicia y que vamos a reproducir a continuación, quiero hacer hincapié, por último, en la idea de que queremos descentralizar e integrar el proyecto del Año Santo, el Xacobeo 21. Queremos lembrar a todo o mundo que Galicia está preparada para celebrar o mellor dos xacobeos posibles e, por suposto, pois animarvos a todos a subir ás redes e que digades a todos vosos socios imaxes dos diferentes monumentos iluminados cos hashtag de Acende o Xacobeo, Ilumina Xacobeo. Muchísimas gracias.
Bueno, pois nada, moi bons días a todo o mundo. Directora da Agencia de Turismo, delegada da Xunta en Vigo, Teresa, diputada autonómica, e, sobre todo, moitas gracias ás directora da Casa do Mar, que é a nosa anfitriona, sobre todo gracias a todas as asociacións que os estades aquí. Bueno, pois queríamos facer un acto sinxelo, estade representando, lóxicamente, a moitas máis asociacións, pois todas as que aparecen neses diferentes camiños que estaban neste vídeo, e nós queríamos facelo en Vigo, primeiro, porque o camiño portugués falaba agora con Tino Lores, hasta hai unha canción que casi estábamos estrenando hoxe, que, por suposto, vos pasaremos, dedicada ao camiño portugués. Bueno, pois colleu todo o pulo que colleu por Vigo, efectivamente, a ver se somos capaces de superar esa anomalía de non sinalización, unha vez que saímos ter un albergue que se vai a inaugurar, ademais, coincidindo co principio do ano 2021, e, en definitiva, este é un camino que se consolidou moitísimo. Igual que se foron consolidando todos, será un perfecto símbolo do que queremos facer e do que ten que ser o Xacobeo 2021. Por lo menos no principio. Creo que isto o podemos facer ben se o facemos entre todos e, por suposto, coa vosa colaboración. Imos ter unha apertura de Porta Santa en apenas 2 semanas sin Porta Santa, parece ser. En fin, todo en esta época tan rara que estamos vivindo ten que ser moito máis simbólico, moito máis reducido. O Xacobeo, o noso Xacobeo, que se basa en moitísima mobilidade, moitísima xente viñendo aquí desde todos os puntos do mundo, actos con moitísima concentración de persoas. Bueno, pois todo iso agora mesmo non o podemos ter. Por suposto, a outra alternativa, que era non facer nada, esperar a que veñan tempos millores, que virán, dar por perdidos os primeiros meses do Xacobeo 21, bueno, eso se podía facer, era unha opción máis ou menos cómoda, decir que despois xa se faría todo con moita máis forza, todo o que non se fixera ahora había que concentrarlo nos meses que foran máis normais, pero eu creo que eso non sería unha boa idea, e que temos que aproveitar o tempo dende o primeiro momento. Por eso, onte, eu tuve a inmensa sorte de estar presente nesa nova vida que ten a catedral. É impresionante ver como quedou a catedral por dentro, absolutamente impresionante despois da restauración. En canto se retiren eses andamios que están por fora, creo que a catedral vai estar a punto no momento en que tiña que estalo, e nós temos que facer este traballo paralelo de decirle a todo o mundo que o Xacobeo vai empezar o día 1 e que se poden facer moitísimas cousas. E, de feito, pois o que son as novas tecnoloxías, falo da difusión deste vídeo para que vos pedimos axuda, e ideas tan sinxelas e tan boas, e, dende logo, eu felicito a Agencia de Turismo, nada, por ter unha idea que parece sinxela, require unha coordinación bastante grande, porque son moitos monumentos aquí en Galicia que dependen de moitas administracións, hai monumentos religiosos, pero tamén hai monumentos civís, e, sobre todo, conseguir que moitas comunidades autónomas se sumaran. Hai que decir que foi sinxelo dende o punto de vista da disposición, o cal é moi bo, iso quere decir que todo o mundo está conectado no resto das comunidades autónomas, e pensemos tamén que o Xacobeo, por lo menos os primeiros meses, vai ser sobre todo un Xacobeo nacional, e por lo menos por lo tanto está moi ben que todas as comunidades autónomas teñan claro que hai que estar coordinados e que empezamos o día 1, pero despois conseguir que todo isto funcione nas datas nas que dixemos, se é un relato que teña sentido e se vaya encendendo todo de acordo cos prazos que están marcados, eso require unha coordinación e un traballo que eu creo que vai salir ben. Eu creo que un bo prolegómeno. O luns presentaremos o principio da campaña de promoción do Xacobeo, que tamén hai que facela, e, bueno, pois queremos empezar, e, por suposto, iremos contando todo isto, porque tamén vos necesitamos nesa campaña de promoción e de ser unha parte importante. Pero queremos empezar xa, queremos empezar pouco a pouco, lóxicamente, non ten ningún sentido facer unha campaña moi forte agora, cando sabemos que vai ser difícil que nos primeiros meses o Xacobeo colla a velocidade de cruceiro que vai coller despois, e, por lo tanto, vamos a ir acompasando todo iso. O temos todo planificado, o único que necesitamos é que as cousas vayan mellorando por moitísimas razóns. Tamén polo Xacobeo, pero tamén por recuperar a vida, por recuperar a economía, e porque creo que, despois de tantos anos esperando, merecemos todos, por suposto, as asociacións que traballades todo o ano, aínda que non sexa ano santo, a favor do camiño especialmente, pois ter un ano Xacobeo excepcional. Por tanto, vamos a ir aproveitando dende o primeiro momento. Vamos a darlle difusión a todo isto, imos ir creando ambiente Xacobeo, que ao final é o
o que se pretende non baixar a guardia e ir despegando, xa digo, pouco a pouco, co programa de O teu Xacobeo, que eu creo que funcionou ben na primeira edición e agora volve cunha segunda con moita máis forza, un Xacobeo moito máis de proximidade, que todo o mundo que teña unha idea, e se é unha boa idea, que teña financiamento para poder facelo, por suposto non renunciamos a todo o que estaba planificado antes da pandemia, pasa que hai que atrasalo un poquinho máis, ser intelixentes e saber colocalo nos momentos en que se poida facer e teña impacto. Pero hai moitísimas cousas preparadas, os camiños van estar todos acondicionados, o último que faltaba era o camiño de inverno, e xa está en obras, e, polo tanto, ese camiño tamén estará para o primeiro trimestre do Xacobeo perfectamente preparado. Estamos, viríades estes días, nos medios de comunicación, nas redes sociais, seguindo o plan de execución de albergues, tamén tendo en conta tamén os albergues privados que o están pasando moi mal e, polo tanto, tampouco queremos nin facer competencia dentro da administración, nin quitarlles ninguna oportunidade que poidan ter, pero é certo que a administración, tanto nos albergues que xestionamos directamente dende a Xunta como os que se xestionan dende outras administracións públicas ou xestionar esas asociacións, bueno, é necesario tamén poñelos a punto. Hai albergues con moitísima afluencia e que a van ter, seguro, cando o Xacobeo volva a ser normal, que necesita unha remodelación, por eso a estamos planificando agora, aproveitando que nestes momentos pois, están pechados e é máis fácil facer cousas ali, en definitiva, para que todo este a punto. Non paramos en ningún momento, de logo a actuación da Xunta de Galicia está sendo todo o que estaba planificado antes, insisto, remato xa, acompasando a situación actual, pero sin renunciar a nada do que teñamos preparado, simplemente sendo intelixente para planificar os tempos, para contar, o gallá que sexa así, que o Xacobeo o ano santo vaya máis alá do ano 2021, a famosa prórroga, pero como eso non temos nin confirmación oficial, nin depende de nós imos a facer o que sí que depende de nós realmente, que é facer moitas cousas durante o ano que empecen 2 semanas. Tanto, isto creo que é un bo prolegómeno, haberá máis, agora durante estes días iremos increcendo, ata chegar a ceremonia de apertura o día 31, que a temos preparada con moito esmero, con moito cariño, creo que vai ser, dentro das circunstancias e das limitacións, un espectáculo moi bonito e a partir de aí vai ser un traballo de todos, e especialmente de vos. Teremos reunións tamén para falar das aportacións da Xunta de Galicia ás asociacións, para falar das obras que nos toque facer en algúns albergues que están baixo a vosa responsabilidade, en definitiva, para falar dun montón de cousas. Pero eu quería que empezáramos hoxe aquí a menos de 2 semanas xa, aquí en Vigo, con todo o que supón tamén en Vigo, e ten que supoñer moito máis o Camiño de Santiago, o Camiño portugués, e daros as gracias por anticipado, por suposto, por todo o que se fixo a toda agora, pero especialmente por todo o que hai que facer. Eu sempre digo mesmo, hai moitísimas cousas as que a Xunta de Galicia en solitario non vai chegar. Ora, tamén hai moitísimas cousas que a Xunta de Galicia, se ten axudas de quen realmente sabe disto, e do Camiño sabedes moito, podemos chegar a moitísimos sitios. Por lo tanto, moitísimas gracias por estaros aquí, moitísimas gracias pola difusión que lledes dar esta modesta, pero creo que potente iniciativa, e moitísimas gracias por todo o traballo e perdón por toda a lata que vos imos dar este ano. Moitas gracias.